Cal é a festa que máis che gusta de aquí de Pontevedra? Uf, As peregrinas, sin lugar a dúbida. Realmente que Es nuestra patrona, la peregrina. Yo creo que la Feira Franca me encanta. Quizáis o Entroido. Peñas. Bueno, que non sei, a verdad non sabería elexir. La mejor es vivirlas todas. Bueno, realmente aquí todo ano é unha festa. En Pontevedra non sei que pasa, pero as festas que son de estar na rúa e de facer cousas sempre teñen moito éxito. It's my sweet beginning. Aquí en Pontevedra sonche moi festeiros e as celebracións fanas sempre por todo o alto. De feito, estas festas da peregrina comezan cada ano ca tradicional Batalla das Flores. La batalla de flores, como su nombre indica, es un mundo de color. Me encanta la batalla de flores, me encanta. É un elemento máis das festas onde os rapaces disfrutan vindo unha cousa diferente que normalmente non ven. É un desfile, ao final sempre pois botan, chamase pétalos porque botan así como confeti, e entonces pasan o pipa, verdad? É moi vistosa, moi bonita, moi colorida. Trae unha ilusión anual para a xuventude. Mucho para la juventud joven y para nosotros ya vértigo goles. Cando chega o Entroido, os pontevedreses tamén o viven con fervor, unha semana de festexos que culmina co enterro do seu querido Loro Rabachol. Todas as festas hai, non é só un día. Aquí, por exemplo, é unha semana, noutros sitios son 3 días, outros días son 4. O sea que, habendo fiesta, o que non queren é traballo, pero festas sempre. O Entroido es el momento perfecto para cada uno sacar su máscara interior. El entroido, vale, ni te cuento. Eu, se che digo a verdade, o entroido é o que menos me gusta. Non me disfrazo moito, pero a verdad que hai bastante tradición aquí na cidade. El loro era un loro muy cachondo que cuando pasaban los carros de caballos les silbaba y los caballos se volvían locos, ¿no? O típico desfile do enterro da sardiña, pero aquí faise co loro Rabachol, que era un loro moi famoso que había na botica en Pontevedra hai moitos anos e que sempre insultaba a xente que pasaba, e cando morreu pois fixéronlle a despedida, non? Van vestidos de loito, da época na que viviu o loro Rabachol. A viuda chorando aí como descosidas. Ah, bueno, pues como plañideiras, vamos. E ao final pois acaban queimando o loro. Outra desas citas ineludibles é a Feira Franca. A primeira fin de semana de setembro todas estas rúas énchense de xente e a cidade volve de novo ao medievo. La época medieval, casi, casi prácticamente todo el mundo la revive. Abuelos, padres, niños, todos vestidos de la época y es una preciosidad. Desde los templarios hasta los reyes, los arqueros, hasta todo tipo de personajes que en aquella época pues se trasladan a Lois. Esta cidade preciosa, engalanada con pallas por todos lados, flores, todo moi bonito. É unha festa que lle gusta moito tanto a xente de aquí como a xente de fora. Me encantaría quedarme. Es una fiesta que me encanta, ¿eh?, porque la ciudad lo vive muchísimo y son unas fiestas preciosas. La gente se disfraza y lo vive muy intensamente, ¿eh? Nos lo tomamos muy en serio. Nos creemos princesas y príncipes. Empecé hace 2 años a ir, ¿eh?, que fue que me hizo la mujer un vestido ahí, no sé de qué es, pero sé que con un gorro, un pantalón e nada máis. Aquí a xente non se disfraza, vístese de época. Mucha gente, muchísima. Y bueno, está bien, nosotros vamos a comer fuera y bien, hay sitio donde comer. Tienes que encargar una vez de la mesa, si no tienes que comer de pie. Tedes moito aguante aquí en Pontevedra, non? Temos, temos. Hai que ter aguante para todo. Oh, festeiros. Muchísimo, muchísimo. Sempre é agradable, non?, estar de festa. As fiestas de Pontevedra son as mejores que hai de Galicia. A xente que quera vir, que aquí o pasará moi ben. Las Feiras Franca va a empezar ahora en septiembre. Por favor, venir y ya veréis. Si quieren descubrirse que se pierdan en Pontevedra. Try to stop the fire. I wouldn't test you. I'm not the best. Vedes como hai moita festa onde elixir aquí en Pontevedra, pero hoxe o que compre, o que